Soños, a radio da Biblioteca do Cid de Celeiro, máis coñecida como Bibliosoños, onde imos levar a cabo un programa monográfico sobre os animais. No estudo da radio temos hoxe a 3 alumnas de cuarto curso, Amalia, Ana e Clara, que nos van contar como realizaron uns traballos de ciencias naturais sobre os animais. A primeira en falar vai ser Amalia, que nos contará como fixeron o seu proxecto. Tes a palabra, Amalia. O noso grupo traballou as aves e os réptiles. Para facelo, organizámonos da seguinte maneira. Dividimos a cartolina en dúas partes, unha para os réptiles e outra para as aves. Repartirnos os traballos. Pasar todos os datos na cartolina. Fixemos os debuxos dos exemplos dos animais e pegámolos. Fixemos un esquema cas partes e datos das aves e outro dos réptiles. Decorámolo, organizámonos para dicilo e expoñémolo. No proxecto incluímos os seguintes datos. Todos os grupos que inclúen as aves, que son as rapaces, as nadadoras, as corredoras e os paxaros. Todos os grupos que inclúen os réptiles, que son os crocodilos, as tartarugas, os lagartos e as serpes. Incluímos algunhas decoracións e titulámoslo da seguinte maneira: vertebrados, aves e réptiles. Que interesante! Agora escoitamos a canción O Progreso, que cantamos no concerto solidario de Landrobe o pasado mes de novembro. Seguimos escoitando esta forma de aprender tan divertida. Tócalle agora a quenda a Clara. Contanos, como fixestes? O meu grupo traballou os mamíferos. O primeiro que fixamos foi escoller a cor da cartolina. Logo facer os textos máis os dibuxos. Pegar todo, decoralo, estudalo e expoñelo. No noso grupo estaba formado por Samaria, Antonella, Taís, David, Lola e máis eu. Samaria fixo os textos dos primates e David puxo un exemplo e foi o gorila. Taís fixo os cetáceos e puxo como exemplos o delfín e a candorca. Antonella fixo os ungulados e puxo como exemplos o xabaril, o asno e a llama. Lola fixo os herbívoros e puxo como exemplos a vaca, o coello e a cabra. E eu fixen os carnívoros e puxen como exemplos o león, o tigre e o guepardo. Seguimos escoitando O Progreso. Por último, imos escoitar a Ana, que nos falará doutros grupos de animais. Escoitamos-te, Ana. Pois a min tocoume cos meus compañeiros Daniel, Paula, Nerea, Nayara e máis eu, e tocounos facer o proxecto sobre os anfibios e os peixes. O que fixemos foi dividir a cartolina en metade, un lado para falar dos anfibios e outro para falar dos peixes. Poñer os datos sobre cada grupo de vertebrados, debuxar, decoralo, estudalo e, por último, expoñelo. Para organizarnos mellor, dividimos o traballo. Daniel e Nerea debuxaron, Nayara e máis eu escribíamos, Nayara sobre os peixes e eu sobre os anfibios. E Paula escribía os títulos e axudaba a pegar. Ao final o proxecto quedounos moi ben. Falamos das características dos peixes e dos anfibios, dos peixes óseos e cartilaxinosos. Tamén falamos dos anfibios con rabo e sen rabo, e por último da metamorfose. Vai, canto estamos a aprender hoxe na radio da Biblia. Rematamos de escoitar O Progreso.
traballar cos meus compañeiros e xa está. Clara, canto tempo vos levou a elaborar o traballo? máis ou menos 2 semanas e logo a expoñer. Esta pregunta vai para Ana. Resultouche doado facer este traballo en equipo ou gustaríache facelo individualmente? Pois gustoume moito facelo en equipo, pero tamén gustaríame facelo individualmente. Por que? Porque pois gustoume moito a elaboración que tivemos os meus compañeiros no ensino. E agora, esta pregunta vai para todos. Vimos estes días pola biblioteca. Que vos pareceu este novo cambio? Ben, a mí gustame moito porque é moito máis espaciosa e collemos moitos máis. E a ti, Clara? Porque aquí podese facer moitas actividades e as estanterías non están todas xuntas. E ti que opinas da nova biblioteca, Amalia? Que é moito máis grande e podense facer máis actividades porque caben máis persoas. Que divertido foi charlar con vos. E ademais aprendimos moito. Eu paseino moi ben. E vos? Ben, Tamén. Ata aquí o programa de hoxe no que vimos que se pode aprender divirtíndose. Moitas grazas a estas rapazas de cuarto curso que esperamos volver a velas na Radio Laguillo. E vos non paredes de escoitar e ver a Rufosoños. Ata o seguinte programa. Beica logo!